Como te chamas? María Fariña Gonzalo. Pois aquí non sae. Bueno, vou a comprar unha naranja. Dame 7 naranjas! Xa non sei se lle digo plátanos ou naranjas. Marcho que teño que marchar. Rack. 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 Pi! Atópase ben, que lle pasa? Sí. O fronteiro casi atropella unha rama. Papo, releva esta cosa, a ver que lle pasa. Este capítulo continuará no seguinte capítulo da